Eu flipo. Bueno, hoxe imos flipar bastante porque hoxe veño envenenado porque, bueno, hai unhas noticias que non veñen ao xeito, non sei, non nos acabo de entender. A ver, acabo de enterar que o deportista galego David Cal, que é o deportista galego máis laureado de todos os tempos, acaba de fichar polo PP local de Pontevedra. De fichar, como se isto fose un clube de fútbol e alguén lle pagase a cláusula de rescisión. Bueno, non sei, eu flipo. De conciencia e do equilibrio ambiental, barreito por dereito, queremos descansar. Este circo de injustiza que nos quere afogar. Barreito por dereito, non nos van a calar. A xente desta horta estamos fartas de adorar. A ver, efectivamente, claro, hai libertad de expresión, en teoría, calquera pode ir en calquera partido. Bueno, o que pasa é que, non sei, esta nova moda de políticos frikis, podemos dicir así, no que calquera pode ser político. Temos o exemplo aquí en Cataluña da coordinadora reusenca, independente, que na cal a coñecida cupletista Carmen de Mairena pois ocupa o número 2 ao Parlamento de Cataluña. Bueno, non sabemos se é un caso parecido ou non de político friki, pero bueno, digamos que son políticos, digamos, que veñen de outros eidos. Lembremos que a aparición de persoeiros de fora da política xa máis serios pois non é nova. No mesmo caso galego, o actor Luís Tosar fechaba a lista do BNG nas eleccións europeas de 2005. É un caso distinto, digamos. Neste caso, o suxeito, digamos, que vai nun posto de saída, segundo as enquisas, é dicir, que probablemente despois das próximas eleccións será concelleiro na cidade de Pontevedra. Obrigadas Banco Mundial por ser tan bons xestores do medio ambiente fecal, pero non vos... Eu pregunto, que pode aportar este homiño de 28 anos, que leva toda a súa vida cultivando o corpo, digamos que non tivo tempo de cultivar a mente, porque se dedicou máis ao seu eido, no cal destacou sobresalientemente, é dicir, non tivo tempo de aprender sobre xestión política. E, sobre todo, unha cousa, que opinarán diso as persoas do PP que levan os últimos anos facendo oposición ao goberno do BNG na cidade de Pontevedresa? Todo o traballo que realizaron, as iniciativas que presentaron, falar cos veciños... Non sei, eu creo que se chegan a saber que pasaba isto, pois collían unha piragua e poñíanse a remar, a ver se así subían postos na lista electoral. Bueno, imos xa cas novas pintorescas un pouco máis así máis distendidas, non nos poñemos tan serios. Primeira nova, un pasaxeiro ebrio exixe baixarse dun avión en voo ao creer que ia nun autobús. O pasaxeiro borracho pediu a gritos que lle abriran a porta dun avión ruso que voaba a nada máis e nada menos que 10.000 metros de altura, ao creer que estaba viaxando nun autobús. No forcexeo cos membros da tripulación, o pasaxeiro fraturouse un brazo e unha azafata sufriu unha conmoción cerebral, ao recibir un golpe con unha botella. Amigos rusos, se bebedes, non collades avións. Isto tamén o facemos extensible a Melendi. Sí, todos os rusos e máis Melendi. Vale, ahora xa imos ca sección, dentro das novas, a sección eclesiástica. A Igrexa Católica Mexicana en apuros por falta de viño para as misas. Señores e señoras, ben, nós tamén tratamos todos os eidos e a Iglesia non iba a ser menos, nós somos xente amplamente respetuosa, ben, e tamén nos facemos eco desta problemática. A Iglesia Católica de México busca novos produtores de viño para consagrar e incluso podería importalo de Chile, España, Italia ou Francia, despois de que 3 empresas mexicanas que, bueno, surtían a bebida suspendesen a súa produción, non sei, isto non é nada milagreiro. Isto en Galicia non pasa, sempre que haxa auga, viño vai haber. É máis. Ben, e imos xa co antigalego da semana, que, bueno, esta semana foi moi movida, houve moitos candidatos, como todas as semanas, desgraciadamente. A mí que haxa moitos candidatos pareceme mal por unha parte e ben pola outra. Pero, bueno, a ver, alguén se lanza a piscina de saber quen pode ser, así unha polémica moi agria, moi puntual, digamos. Política, digamos que foi relixioso editorial. Ui, aí xa son demasiadas pistas, anda por medio de retranca. Algo ten que ver con Murcia, sí. Efectivamente, o antigalego da semana é un señor de Murcia.
Ben, un señor de Murcia por secuestrar a revista Retranca. A ver, o primeiro, non sei se estaría por aí a man de alguén ou si que deixoulle caer que ao mellor non era conveniente que se editase isto nas datas nas que andábamos ou foi idea do propio do ínclito. Pero iso, que por moi católicos que sexan os amigos da imprenta Jiménez Godoy bueno, está aquí en Barcelona tamén, no Carrera Numancia, se queredes ir facer unha visita, están por alá e pedir explicacións. Tiñan un contrato e se tan seguros estaban das súas crenzas, pois terían que ser un pouco máis tolerantes cos demais. Por iso, un saúdo a todos os nosos amigos murcianos e as persoas tamén. Por ser tan bons xestores do medio ambiente fecal, pero non vos confiedes, o noso día chegará. Construiremos outro circo xusto, libre e radical. Barbeito por dereito, queremos descansar deste circo de injustiza que nos quere afogar. Barbeito por dereito, non nos van a calar. A xente desta horta estamos fartas de aturar. Bueno, xa está todo, co eu flipo e xa podemos seguir aí co programa, non? Podemos continuar, non? Con máis seccións, máis contidos no Barcelona Atlántica. Grazas, Pablo Casal. Graciñas, Logo despedimos, logo despedimos.